Un percorrido pola Serra do Édramo levaranos a coñecer a riqueza patrimonial e paisaxística desta zona de montaña que delimita os concellos de Samos e do Incio. O pé desta serra beira do río Sarria eríxese unha das xoias monumentais da provincia de Lugo no Camiño de Santiago, o Mosteiro de San Xulián de Samos. Construccións románicas, góticas, renacentistas e barrocas forman este complexo monástico. A uns 100 metros de abadía, consérvase a Capela do Salvador, tamén coñecida como a do Ciprés, pola árbore milenaria duns 25 metros de altura que ten a pegada. A construción de estilo mozárabe é o resto máis antigo do mosteiro beneditino. O ascenso ao monte levaranos ata un dos asentamentos castrexos máis interesantes de Galicia polo seu complexo sistema defensivo, o Castro de Formigueiros. O poboado da Idade de Ferro estaba rodeado de polo menos 4 murallas defensivas con fosos e parapetos de pedra na súa contorna. Se seguimos camiñando dende o castro, chegaremos ao Miradoiro de Penabranca, no lugar do castelo, dende o que se desfrutan espectaculares panorámicas. A poucos metros, hai unha pequena construción de pedra que foi refuxo de pastores. Sen abandonar o percorrido pola Serra do Édramo, xa nas terras do Incio, temos que facer unha parada casi obrigada diante destas réplicas a tamaño natural de dous mamús, un exemplar adulto e unha cría. As esculturas atópanse nas inmediacións da zona na que, no ano 1961, apareceron fósiles deste elefante cuaternario, os únicos achados ata a fecha en Galicia.